Bueno, hoxe é a primeira fase do certame celtibérico, entonces compiten as bandas nos 4 grados, primeiro, segundo, terceiro e cuarto, según orden de dificultad. A festa de Quiroga, como tes o plano aquí detrás, sabes como se vive, con moita alegría. Somos das poucas feiras que temos este concurso de camisetas, hai moitas pandillas de rapaces que teñen as súas ideas, e entonces a prueba temos aquí detrás, hai moito ambiente e eso dá un impulso á feira tamén. A feira do viño de Quiroga é das máis antigas, xa é moi coñecida, agora hai burbiños, e eu creo tamén influye a organización, e estas feiras están organizadas impecablemente, e aí ven o éxito desta feira. A partir de agora xa hai moito movimento, porque a 8:30 pois temos o pregón, que este ano ben a dalo que a Quiroga é do Soto, pero a xente xa está moi expectante porque os pregoeiros en Quiroga son sempre pregoeiros de renombre. Cada ano pois intentamos superarnos. Nos últimos anos é o ano que máis xente temos aquí no recinto da feira.